Pois despois deste momento tan emotivo que vivimos coa presidenta, con Bibi Bouza, tamén con Antonia Iglesias, a vicepresidenta do Arenal MB, non sei moi ben se imos manter este nivel de sentimentalismo ou se vamos a ir a todo por todo o contrario, porque imos recibir aquí na mesa a parte de representación, non, do equipo de redes sociais, marketing, difusión, etc, do Arenal MB, que son Antonio Magariños e Jairo Lombao. Benvidos, que tal, como estamos? Moi ben, moi boas. Hola, boas tardes a todos. Ides vos a dedicar tamén así palabras tan fortes e sentimentales como a presi e a vicepresi ou non? Sí, seguro, querémonos moito tamén Sí, non? no grupo de redes sociais, moito, e valorámonos moito, somos profundamente cariñosos entre nós. Quenes conformades este equipo, Jairo? Pois somos Antonio, eu e o Rubénes, fomos os Rubénes. E como vai esta compenetración, esta relación entre vós? Moi ben, funciona a base de cañas. Funciona moi ben. Logo temos gasolina para tirar. Reunímonos ao redor dunhas cervezas e dai facemos un brainstorming e dai salen todas as ideas que logo materializamos. Vamos a ver, é que é verdade, non, que quizáis o Arenal MB non é o clube de Lugo con máis seguidores nas redes sociais. Ben, ata aí por agora. Claro. Ahora, a nivel de originalidade, tela marinera. O ano pasado fixechedes cartéis imitando películas con todos os xogadores e xogadoras, que a presi, que a vicepresi, con todo hijo de vecino. A quen se lle ocurren esas ideas, Antonio? No, bueno, non sexas... No. Nós somos un grupo de xente que si o lema de a cabeza non para, desde logo é aplicable plenamente a nós, é dicir, estamos seguidos, é que xa non só no que se publica, non que non se publica, nas interactuacións que temos entre nós por WhatsApp, o sea, estamos nun continuo pensar, imaginar burradas, auténticas burradas. E logo, claro, sempre hai alguén que pon un pouco de sentido común e dice, dalle un pouco de forma a esa burrada, e acabamos facendo algo así. Fai que esa burrada non nos leve os tribunais, non? É dicir, vai baixando o nivel de ilegalidade, pero bueno, que vos iba eu a comentar? Sodes un grupo, como dicíades, non, que estades moito tempo reunidos, dándolle a cabeza, pensando e demais, non cobrades nada por ser community managers, non? Ata o momento non. Ata o momento non. Vale, e que a miña pregunta é, que vos aporta isto para estar actualizando os perfis do Arenal MB día sí e día tamén por amor al arte, Jairo? Sí, basicamente por amor al arte, porque xa aporta outras cousas que van máis al lado do económico. Evadeste do mundo real, entras nun mundo que che gusta máis. De fantasía. De fantasía, tal cual. Cañas de fantasía, todos os días. a todos os niveles. Entonces, aportache moitas máis cousas que o material. Ao final, o material, si realmente nos pagaran, eu creo que non o faríamos con tanto cariño. É que isto non é unha obligación, non, Antonio? Isto é unha devoción. Para nada. Este club ten un problema moi serio. Vamos a intentar atallalo. Sí, ao revés, hai que defendelo. Un acaba entrando aí a botar unha man en calquera cousa mínima e cando te das conta estás implicadísimo e tens que facer de todo, desde poñer a música nos partidos, levar redes sociales, levar a rapazas de equipos inferiores a xogar a algunha cidade. Cando te das conta, dices tú, ostras, que teño que dedicarme algo ao meu, a miña familia. Claro, non vai a ser. Sí, pero claro, isto é moi fácil cando estás rodeado de tanta xente positiva e que vai remando na mesma dirección. O sea, senón sería imposible, claro. Porque como é a vosa historia? É dicir, como entrades en contacto co MB? Ti, Antonio, por as fillas? Por a miña filla, sí. Empezou a xogar, ela facía ballet. Bueno, fixo ballet un ano. E ao acabar dixo, mamá, por favor, desapúntame de ballet. Que eu son moi movidita e o ballet é moi parado. E dixo, papá, pois sí, porque os pais destas cativas non van de cañas. Entonces dixo, bueno, pois, a que queres facer? Dice, o voleibol. Dice, e levei nali. E desde aí foi unha espiral, ir a partidos, viaxar a velo, e cada vez máis, hasta que acabas aí pero por puro amor al arte, o sea... Claro, porque a túa filla sigue xogando. Miña filla marchou a estudiar a Madrid este ano e xoga no equipo da universidade, sí. Estuve xogando hasta juvenil. Ten tela que xa non tes descendencia ali. No, pero xa estou abducido polo equipo, non teño nada... No, estou perdido, no. Nin tratamento psicológico, non hai nada que facer, nada. Jairo, ti como é que entras en contacto co volei? E co MB? Pois eu entrei en contacto co MB a través do Rubénes, montamos a Peña Matis hai uns anos, para seguir o deporte lucense, apoiar o Lugo, o Breo, despois o MB, empecé a levar eu as redes sociales da Peña.
canto entraron os Rubénes e nos meteron nesta secta, pois, dixeronme, pois, xa que leva redes sociales, pois, ven a botarnos unha mão. Agora mesmo teño os dous Rubénes na cabeza, non? Que parecidos os extraterrestres estes dos Simpsons, non sei se sabedes de quen falo, non? Que parece que veñen aquí e van aducindo a xente, sabes tú? Sí. Ven para aquí, hai cañas, hai Una vez cañas. que che botan os tentáculos, xa, olvídate. Xa olvídate. Algo que me gusta moito de cando baixo o municipal a ver os partidos. Moita xente igual non hai na bancada, non? Allá houvese moita máis e tiveramos o pazo a reventar, como no seu día, por exemplo, estivo co Azcar, non? Que aquilo era unha tolemia. Agora ben, a festa que vos pegades ten tela. Porque eu imagínome que son o árbitro dos partidos, e póñenme a canción de escándalo cada vez que tomo unha decisión un pouco complicada. Póñenme cancións que considero, Antonio, teñen algún tipo de mensaxe subliminal. Todas, absolutamente todas. Vale, ti tes unha playlist xa organizada para saber se fan unha cousa, poño unha. Sí, cando protesto o equipo contrario, llorar e llorar. Esa non pode faltar nunca. Algún día vai levar un botellazo na cabeza cando saia do municipal este. Cade volar, cando fallan os saques. Cando teño fallan visto os algún saques. contrario cunha mala cara de dicir, espéranos a salida, e que nos espera. Pero non, lévame moi ben. Temos moi bon rollo, aos árbitros salúdolles cando chegan, pregúntolles que tal o viaxe, se están ben, se necesitan algo, porque o camiño hai que preparalo. Tú vas preparando o camiño. O camiño hai que preparalo. Sí, claro, sin duda. Por certo, últimamente temos un novo protagonista tamén nas redes sociais, non? Que é Agui. Sí. De onde nace Agui, Jairo? O sea, supoño que sí, a súa mamá e o seu papá Águila, pero de onde ven Agui? Agui é un paxaro, é un paxaro bon. Non veu de París, non? Como as cigüeñas, vale. Agui surdiu cando fora a polémica da mascota de Murcia, perdón, do partido de Murcia, a polémica con Máximos, desa semiagresión, surdiu a conta de Agui para salir en defensa de Máximos, quedou. E quedou tanto que Máximos quedou tan agradecido que ainda visitou outro día o municipal, non, Antonio? Sí, veu outro día polo municipal e a verdade é que estamos moi agradecidos porque Máximos é un referente hoxe en día a nivel nacional do que é mascotas de equipos, incluso moi por enriba de equipos de mascotas de equipos de fútbol e de outros deportes máis visibles, ou sea, a día doxe é quizás o principal referente. O feito de que Agui, que acaba de chegar ao mundo das mascotas, de que amosase ese interés, esa implicación, para nós foi unha ledicia. Claro, que recordemos que Agui, ainda que efectivamente existe a nosa mascota do Arenal MB, pois de momento non ten a capacidade de gestionarse as súas redes sociais. Entón, como xa tiñan pouco traballo estes homes que as redes sociais oficiais do Arenal MB, tamén son desos community managers de Agui, non? Hai que botarlle unha mão porque ele non ten. Sí, no, pero Agui o problema que tiña é que cas garras non atinaba ben no teclado. Pediunos, por favor, se lle facíamos algo e dixemos sin problema. Que maravilla. Bueno, Antonio Magariños, Jairo Lombán, moitísimas grazas por estar hoxe connosco. Estámonos rindo bastante. Por certo, vamos a facer un pouco de marketing. Cal é a conta de Agui para que a xente o siga en Instagram? Agui Volei. Agui Volei. Agui Volei. E nos perfiles de Twitter e Instagram, cal é o perfil do MB? CVMB Lugo. CVMB Lugo. Claro que xa que estamos aquí que facer un pouco de promo. Sí. Efectivamente. Antonio, Jairo, graciñas. A vos.